Ola, hoxe vou falar dun libro chamado Os dous de sempre, publicado en 1934. Pedro é un rapaz que vivía cos seus pais e o seu irmán. É un rapaz que lle gustaba moito comer, sempre estaba pensando niso. Un día, o seu pai mandouno a vivir coa súa tía Ádega, nunha casa nunha pequena vila. Alí, Pedro coñece Rañolas, un rapaz moi intelixente, pero proveniente dunha familia moi pobre e cunha nai borracha e un pai desconocido. A tía Ádega non lle gusta Rañolas. A nai de Rañolas mandouno a traballar fora da vila. Rañolas traballou moito e pasouno moi mal. Despois de moito traballar, Rañolas comprou un burro e foi á casa da súa nai. Polo camiño, unha veciña díxolle que a súa nai morrera. Entón, Rañolas deu volta e foi traballar de mendigo ao santuario de Lourdes, onde coñece a dous moinantes, que finalmente deixa atrás. Mentras na vila, Pedro quedou sen amigo e a súa tía quere que sexa crego, polo que comeza a ir a clases de latín. As clases dánselle moi mal. Na igrexa, Pedro ve unha morea de retrincos de panales, que comeu sen darse conta. O resto de rapaces vírono e déronlle unha malleira. Despois disto, Pedro comeza a traballar no concello. Un día, Pedro come unhas obleas. O cacique da aldea, don Andrés, dillo a súa tía, e Pedro non volve ao traballo. A tía Ádega ofrece a Pedro a Santa Comba para que a vida lle vaia mellor. Para saber como rebate esa historia, lee o libro. O libro a min gustoume moito. Lese rápido e é unha historia moi interesante. O vocabulario é un pouco difícil de comprender, pero non moito. Recomendo lelo. O seu escritor é Castelao. Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao naceu en Rianxo en 1886 e faleceu en Buenos Aires en 1950. Foi un gran representante do nacionalismo galego. Estudou e licenciouse en Medicina en Santiago. Foi membro do corpo técnico do Instituto Xeográfico e Estatístico e profesor auxiliar de debuxo no Instituto de Pontevedra. Algunhas das súas obras máis notables son Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, Cousas, Os dous de sempre, Retrincos, Os vellos non deben namorarse e Diario 1921.